poema que se titula Este valse, aquel valse de Rosalía de Castro. Este valse, aquel valse, y todos se van. Policías, no me queda que te puedan trabajar. En cambio, tes orfos e orfas, e campos de soledade, e nais que non teñen fillos, e fillos que non teñen pais. E tes corazóns que sofren longas ausencias mortais, fugas de vivos e mortos que ninguén consolará.